Pois en Villa da Regina empezamos vendo o que son os animais, imos a visitalos, podemos botarlle de comer, acaricialos, son animales moi mansiños, que están afeitos a estar coa xente, podémolos ver de verdade, acercándonos a eles. Despois de facer o percorrido donde os vemos os animais todos, paramos un momentiño a tomar algo de merenda e continuamos vendo a nosa horta, onde podemos probar os froitos que temos todos na horta de temporada. Imos a un laberinto que temos de millo, outras veces de centeo, a buscar a saída, pero ademais a facer xogos tradicionais no medio do laberinto, e acabamos facendo un ramiño de ervas aromáticas que temos no noso xardín. Eso é unha pequeniña explicación do que facemos na nosa visita. Bueno, pois a idea surdiu da necesidade que eu tiña de volver á terra despois dun tempo traballando fora. Pois quería transmitir todos eses valores, todas esas tradicións que eu vivín de nena. Entón, pois, creei Villa Regina con un espacio para a horta, espacio para os animais, espacio para desconectar e sentirse libre, transmitir todas esas tradicións que se van perdendo agora nas aldeas.